Mañá pola mañá haberá máis sol en Galicia. O anticiclón Gañaterreo e en Pontevedra os ceos amencerán completamente despexados. Tamén se abrirán claros na Coruña, aínda que a nubosidade irá un aumento a medida que nos acheguemos ao leste. Na Mariña Luguesa, o vento do nordés pode deixar algunhas chuvias, pero máis débiles e ocasionais que as caídas esta mañá. Nas montañas do leste e do sueste da provincia, os ceos tamén estarán anubrados, pero iránse despexando a medida que avance o día. As nubes tamén cubrirán intermitentemente os ceos da metade oriental de Ourense e irán desaparecendo canto máis oeste da provincia. As máximas aumentarán lixeiramente nas rías baixas, o mercurio poderá marcar os 25 graos. A influencia das baixas presións ao sur da península e do anticiclón que se sitúa nas Illas Británicas deixará ceos con presenza de nubes no terzo norte e máis despexados na metade sur. O mércores a xornada virá marcada polo predominio de ceos pouco anubrados e despexados en boa parte da comunidade. Só haberá nubes de tipo alto pola mañá no terzo sur e nubes de estancamento na Mariña. As temperaturas non experimentarán cambios e o vento soprará polo xeral do nordese moderado, con intervalos fortes entre Bares e Fisterra. O xoves continúa o tempo estable. A influencia anticiclónica deixará de novo ceos en chuvias e totalmente despexados en case toda Galicia, con nubes de estancamento na Mariña de Lugo. As temperaturas seguirán sen cambios ou en lixeiro descenso, principalmente nas zonas do interior. O vento volverá a soprar polo xeral do nordés e con intensidade moderada na metade norte. Nas rías baixas a situación no litoral será de novo tranquila mañá. O mar de fondo do noroeste deixará ondas que non acadarán os 2 metros de altura e a visibilidade será boa. Haberá, porén, forte marusía e o vento soprará moderado do norte. Con máis intensidade zoará na Costa da Morte, onde muda a nordés. Aquí haberá, ademais, media vaga e o mar de fondo será do norte. No Arta Brebares, o vento soprará da mesma dirección, algo máis frouxo e registrarase forte marusía en mar de fondo do nordés, que se extenderá ata a costa cantábrica. No litoral lugués, a oleaxe tampouco superará os 2 metros de altura e a visibilidade será regular.